A Mancomunidade do Salnés acolleu hoxe a presentación dun manual impulsado pola Xunta para a detección de víctimas de violencia de xénero dende o ámbito laboral. Para intentar detectar precozmente cando unha muller poda ser ou poda estar siendo maltratada na empresa. Non exactamente por unha persoa dentro do texido empresarial, sino incluso por súa parella, que nada ten que ver con ese produto ou con ese texido empresarial, pero sí que detectando precozmente a violencia que pode estar exercendo sobre ela seu home ou súa parella, poderemos actuar xa dentro do texido empresarial. Porque explican, no traballo hai varios indicadores que se poden detectar cando unha muller está a sufrir violencia de xénero. Indicadores físicos, indicadores psicolóxicos e indicadores productivos, porque hai unha estadística que di que, claro, cando unha muller está sendo maltratada e vai ao seu centro de traballo, o ritmo de traballo, a productividade dese traballo que está facendo muta, cambia. Entonces é un indicador importante que os compañeiros, por unha parte, e os mandos directivos desa empresa terán en conta para botarlle unha man ou para axudarlle ou para derivalas aos recursos especializados. Na presentación desta mañá participou unha vintena de representantes de empresas do sector marindustria da zona. Representantes do sector da acuicultura, do sector depuradoras, do sector conserveiro, un pouco pois para poder presentar esta guía que entendemos que vai a ser unha ferramenta fundamental pois para radicar e apoiar as mulleres traballadoras e que poidan desenvolver a súa actividade pois nun ámbito laboral tranquilo e libre de violencias e en igualdade, que o que pretendemos fomentar, como non, desde esta mancomunidade. A guía estáse distribuindo por todo o tecido empresarial galego. Polo de agora xa se entregou a máis de 160 empresas, que se traduce en máis de 20.000 empregados que xa contan con esta ferramenta.